A veciñanza e o tecido empresarial do Barbanza seguen a facer gala da súa solidariedade nas citas en favor dos máis necesitados. Unha das últimas foi a andaina solidaria de Congalsa celebrada o pasado domingo, que conseguiu recadar 10.000 euros e máis de 1.500 kilos de alimentos. Preto de 1.800 euros procederon das inscricións e do dorsal cero, mentres que o resto, ata completar os 10.000 euros, foi aportado pola empresa como mostra do seu compromiso con tecido social e o sector do mar. Agradecer a solidaridade de toda a xente que ha participado, que han sido 350 personas colaborando, 29 dorsales cero, y con estas inscripciones pues se han conseguido 1.800 euros y el resto de la aportación pues la hace Congalsa pues para llegar a estos 10.000 y que podamos repartir a partes iguales entre las 5 entidades. Nos gustaría agradecer a Amicos, que nos ha ayudado con sus usuarios con la entrega de las camisetas solidarias, y también a Asociación a Orixe, que nos ha diseñado la ruta y bueno, hemos hecho ese tramo del camino a Orixe. Y bueno, y estamos aquí en Ribeira hoy, agradecemos a Vicente Mariño que nos acompañe, porque queríamos poner en valor también que de las 5 entidades beneficiarias, pues 3 son de aquí de Ribeira, igual que Congalsa, que tenemos sede en Puebla y en Ribeira, pues bueno, para visibilizar, ¿no?, que nuestro impacto es con la comarca. As entidades beneficiarias quixeron agradecer a colaboración de Congalsa a través desta e doutras moitas iniciativas solidarias que supoñen un auténtico respiro para que poidan seguir a desenvolver o seu labor. A entrega do cheque ás entidades benéficas das que están aquí e a nós, Cofradía de Pescadores da Pobra do Caramiñal, que nos vimos abocados nesta situación, estamos inmensamente agradecidos a Congalsa por incluirnos nesta iniciativa que parece ser que era a 10ª edición. É moi importante, coida a xente, fai que a xente practique deporte, que se solidaricen uns cos outros. Hai xente que lle fai reaccionar, que estaba sentada no sofá e igual nunca había participado nada deso. E este tipo de iniciativas que leva Congalsa fan que a xente reaccione. Moitas veces cando fai falta. A nós nestes momentos fainos moita falta. As entidades que nos acompañan aquí xa se dedican a iso. Algúnas son ONGs, fan unha labor esencial para a sociedade. Para nós nestes momentos este apoio, tanto económico como moral, que nos dá impulso á cofradía, estamos eternamente agradecidos a Congalsa. Durante o acto celebrado nas instalacións que Congalsa ten en Ribeira, realizouse tamén a entrega da recreación dun dolmen conmemorativo elaborado por Abraham Benítez, a gañadora do sorteo, Keila Mariño.